A delegada territorial da Xunta na Coruña desprazouse ata o Porto do Son para supervisar a zona onde está previsto construir unha senda peonil e ciclista de algo máis de 4 km. O obxectivo é garantir a máxima seguridade do tránsito nesta vía, que presenta un alto volumen de tráfico. O trazado discorrerá en dous treitos, un de algo máis dun quilómetro pola marxe esquerda entre Linteiros e Agafa e outro pola dereita entre Freixeiro e o Campo do Prado de 3 km. Era necesaria, seguir incrementando estas sendas xa existentes ou beirarrúas que xa teñen, ampliarlas ao longo de todo este trazado, o que nos leva a facer 4,2 kilómetros en dos zonas diferenciadas, tanto unha ao marxen dereito e outra ao marxen esquerdo. O marxen esquerdo será de 1 kilómetro, as do marxen dereito estamos a falar en ese tramo de 3,2 kilómetros. Se van a facer unhas sendas de 2 metros, unhas sendas que van a ser compatibles para que as podan utilizar os peóns e tamén os ciclistas, e despois tendremos unha beiravía a maiores de 1 metro. O alcalde agradeceu o compromiso autonómico con este proxecto, que xa lle trasladará a propia Conselleira de Infraestructuras ante a necesidade de reforzar a seguridade e garantir un tránsito peonil ao longo desta vía, que contempla ademais a construción dunha rotonda e varias pasarelas. Porque é un sitio onde temos moita actividade. Aquí temos o Eroski, temos tamén unha empresa de construción, vai a ser onde vai o vial onde vai ir hacia Trapa, que é o futuro colexio de Portosín. E bueno, pois é unha obra moi necesaria, e despois tamén aquí no río Hornanda vai levar unha pasarela de madeira para ampliar pois a senda, como ben dicía a delegada, de 2 metros de ancho, e tamén no río Quintáns vai levar tamén unha ampliación da ponte para que cumplir, bueno, pois con esa pasarela. E enlaza pois co beirarrúa que está leva xa varios anos feita, que é a beirarrúas onde está o tanatorio de Porto do Son. E así é o que dicía, que comunica casi 7 kilómetros nun tramo desde Linteiros hasta Porto do Son, e quedará todo completo, toda a zona con beirarrúas e que senda peonil. O importe da actuación ascende a máis de 2,6 millóns de euros. Está previsto que os traballos comecen no último trimestre do ano, cun prazo de execución de 14 meses.